A confraría de Aguiño viviu un xaneiro malísimo por culpa dos temporais. A ameixa convertese nunha especie comodín pola súa escaseza, xa que se captura cando os mariscadores botan moito tempo en terra. O ano non comezou da mellor maneira para os profesionais do mar de Aguiño. Certo é que xaneiro soe ser un mes frouxo no sector, pero nesta ocasión o balance que se fai da estrea do 2025 non é moi positivo. Foi complicado, foi malísimo. Foi malísimo con respecto ao mal tempo, que non lle podemos facer nada, todos os anos ten que vir o mal tempo, é cousa natural e normal, pero bueno, hai invernos que meses de eneiro que se levan millor porque ao mellor o temporal ou os malos tempos non son tan seguidos, pero xa o ano pasado nos tocou e bueno, a naturaleza é así, e cando ven todo xunto, pois hai que collelo como ven e darlle pa diante. E unha das especies que se seguía vendo pola lonxa local era o percebe. Esa agrupación xa puxo, bueno, xa cerrou o que é a zona de Sálvora para a extracción de percebe, e bueno, ahora estamos pendientes de abrir a zona de aquí de Espeñeirido, que xa eles o trataron xa na mesa, e bueno, iso abrirá como estes últimos anos, pois ca mesma norma, non? Se se vai ao ourizo irá só percebe, sino non, porque ten a súa lógica, non? Si deixamos aberto o percebe, que é unha zona máis ben pequena, para que traballen aqueles mariscadores ou aqueles socios que non teñen ourizo no seu permiso na súa explotación, pois entonces ao caerse todos nun indo ao ourizo, caerse todos ao percebe, pois a verdade é que é un mal maior. Entonces intentamos buscar un equilibrio para que a xente un pouco poda subsistir e ir aos recursos que poda ir, que si navalla, que si percebe, que si ourizo, e canto máis nos repartamos, pois máis posibilidades hai, tanto de mercado e de precio, como tamén de o que falábamos antes, ter un pouco de sostenibilidade. Outra especie pola que se apostaría sería a ameixa, sen embargo, debido á súa escaseza, non está a ter moita presenza nas poxas que se realizan en Aguiño. A menos, as causas son moitas, pero bueno, o caso é que está aí, e a Ría da Arousa pois está moi mal con respecto ao marisqueo, e bueno, esa zona tamén é unha zona que ten pouca rosa, pero como dixen antes, é unha maneira de ir entrampando, como nos decimos aquí, e ir facendo algo para ir xuntando cara a semana ou cara ao mes. Non podemos barajar de outros oficios, porque a nivel pesca, a nivel ir ao peixe, aparellos, liñas, non anda moito mar. Entonces, claro, é un recurso que queda aí, é un remanente que hai aí da meixa que, lamentablemente, pois hai que ir cando se está moito tempo en terra. Na actualidade estás a traballar en zonas das súas autorizacións, concretamente na Praia do Castro, xa que non hai libre marisqueo. Estamos traballando nun sitio onde xa temos nos autorizado para traballar. O libre marisqueo, a nosa xente xa, ademais de cerrar as zonas, que é o máis normal, ademais deso xa levábamos tempo que non íbamos porque non cubría os gastos do produto que se iba a sacar. Está vendo moi pouca ameixa, non estamos traballando, ademais desta autorización que temos, ou as autorizacións que temos aquí ao lado da nosa playa, estamos traballando solamente na parte cara afora, porque a terra de todo onde nos dá a babosa xa actuamos pechada desde enero, desde que empezou enero, porque é o noso pan, por así dicirlo, do ano que ven, e temos que intentar a ver se recupera, porque a idea de que hai que poder abrir en outubro deste ano. Entonces, canto máis tempo lle damos de recuperación, pois esperamos que sea mellor. En xaneiro só se comercializaron 96 kilos da ameixa rubia en Aguiño, que xeraron 1.525 euros en primeira venta.